O pasado día 23 de novembro aconteceu na cidade de Vigo a segunda edición correspondente á disputa da carreira solidaria Esclerose Múltiple, organizada pola Asociación Viguesa de igual denominación e baixo control técnico da Delegación de Vigo da Federación Galega de Atletismo. Esta proba tiña como finalidade a sensibilización da sociedade cara a este problema que afecta a un importante número de persoas, así como a de recaudar fondos para esta asociación que dende fai tempo ven sendo a cabeza visible desta doenza na cidade olívica. En concreto, a súa actividade botaría a andar alá polo ano 1996, coa misión, como dicíamos, de axudar, informar e mellorar a calidade de vida dos afectados por esta enfermidade. Dende o comezo, a Benpo, que así se denomina esta entidade, configuraríase como unha organización sen ánimo de lucro adherida á Asociación Española de Esclerose Múltiple. Como socios de Abenpo, todos os afectados de esclerose múltiple da provincia contan cun espacio onde centrar a súa busca de solucións e combatir as súas preocupacións con outras persoas coa mesma doenza. Na sede da asociación, eixo da súa labor, todos os socios que o precisan e o desexen poden obter información así como a de beneficiarse dos servicios que ofrece a Benpo, tales como a fisioterapia, terapia ocupacional, logopedia, traballo social ou mesmo psicoloxía ou yoga, por citar algunhas. Tras moitos anos de loita, a reducción de axudas que se ven sufrindo por mor da crise económica nos últimos tempos fai que a participación social e solidaria sexa máis precisa que nunca, organizándose a tal efecto iniciativas como a desta carreira solidaria. Falando xa un pouco da mesma, salientamos que contaría con a única saída conxunta malia que habería dúas chegadas. Unha para aqueles participantes que quixeran competir na proba dos 5 km e outra para aqueles que o quixeran facer sobre a proba dos 10. En base a todo elo, o concelleiro de Deportes de Vigo, Manuel Fernández, sería o encarregado de dar a saída ás 11 horas a un importante número de participantes, na que a solidaridade estaba por riba de calquer resultado deportivo. O tempo que non quixo dar tregua durante as horas previas acougaría a medida que a carreira se ia desenvolvendo. E así, cun ceo semicuberto pero sen auga, o primeiro atleta solidario en entrar na liña de meta na proba dos 10 km sería Rubén Pereira dos Moitín, cun tempo de 35:29. A máis un minuto chegaría o segundo clasificado, o atleta do Clube Castrelos, Rubén Pérez, ocupando a terceira posición César Pérez do Atletismo Porriño. Nesta mesma distancia e por parte femenina, a gañadora sería María Isabel Martínez, do Veteranos de Samil, con 47 minutos e 59 segundos. Seguida a 26 segundos por María Carmen Costas do Valmiñor, ocupando a terceira posición Marta Rodal con 49:48. No que atinxe a proba dos 5 km, as dúas primeiras posicións corresponderían aos atletas do Beade, Juan Carlos Sande e Pablo Figueroa, sendo o terceiro posto para o atleta Alberto Cés. En mulleres, Ana María Alonso do Beade, con 20 minutos e 56 segundos, proclamaríase gañadora da súa categoría. Seguida de Eva Durán a 5 minutos, ocupando o terceiro peldaño do podium, Paula Blanco con 26:49. Ca entrega de trofeos poríase punto e peche a esta segunda edición solidaria que, como a súa denominación sinala, serviría para unha moi noble e xusta causa en a que se pon de manifesto que solidaridade, compromiso e deporte poden ir xuntos da man.